moitas aristas e moitas particularidades. Manel, contanos. Efectivamente. Estamos falando dunha historia que arranca xa fai uns anos cando Diego Bello, chega a Filipinas, a Surigao, un sitio precioso onde instala unha serie de negocios, deportista, empresario, unha tenda de roupa, unha cafetería-restaurante, discoteca, e no primeiro momento as cousas empezan a torcerse cando empeza a recibir unha serie de ameazas previas. O primeiro, unha reunión onde lle poñen unha pistola en riba da mesa, onde xa se dá conta de que, efectivamente, de que alguén está intentando que peche os seus negocios, bastante directa, non? Efectivamente, porque está molestando a alguén. Esa sospeita se transforma nunha certeza cando pouco tempo despois ten unha intimidación directa por parte do gobernador da provincia de Miguel Villafuerte, que ten unha reunión con el e faille entender que os seus negocios están molestando a competencia local que está preto del. Estas amenazas previas pronto se transforman nalgo moito máis dramático. O 8 de xaneiro de 2020 Diego é asasinado a tiros na porta da súa propia casa. En ese momento, cando se leva a cabo ese fatídico asasinato, polo que estamos vendo, dúas versións absolutamente contrapostas. Por unha banda, a versión oficial que fai a policía, que dista bastante, compañeiro, da versión da familia, non? Hai bastante diferencia entre unha e a outra, bastante contrapostas. Efectivamente, a declaración da policía é que Diego foi morto no medio dunha operación antidroga, que era un narcotraficante e que se resistiu a súa detención e que por eso foi abatido a tiros. Na declaración policial, na primeira declaración policial, aparte, aparece unha bolsa, unha riñoneira con drogas e unha pistola ao lado do seu corpo. Esa é a primeira versión, a versión que teñen estes policías. Enseguida, evidentemente, como xa nos contarán de seguido os seus pais, eles se dan conta que nada cuadra. As cousas non teñen ningún sentido e empezan a buscar outra verdade, a auténtica realidade que se esconde detrás de todo isto. O que se esconde, o que parece que vai asomando, é que foi todo unha montaxe policial, é dicir, esa droga e ese arma foron postos ali, o carón do seu corpo, unha vez que foi asasinado a sangre fría, e que non tiña absolutamente nada que ver con esta historia. Dúas versións absolutamente polares, pero unha única verdade. En este sentido, a ciencia fala e é incontestable. Chega o momento da autopsia, eses informes forenses que achegan datos clave para botar por terra precisamente esa primeira versión oficial da policía, non, Manel? Efectivamente, a autopsia o que demostra é que, primeiro, que Diego foi tiroteado. Ten 6 disparos no seu corpo e un deles é prácticamente a cañón tocante na súa sien dereita. É unha execución que pode ser que fose cando estaba tirado no chan, xa ferido ou morto. Ademais, o análisis toxicolóxico demostra que en ningún momento consumira ningún tipo de droga, se non tiña rastros de droga no seu organismo, nin en aquel momento, nin nos meses previos, o cal desbota por completo que fose un toxicomano que ademais fose narcotraficante, que era o que decía a teoría policial. Esta ausencia de probas, ou máis ben, estas probas toxicolóxicas e estas probas forenses que contrastan e que desbotan por completo a teoría policial de en principio, son as que fan sospeitar e as que empezan a desmontar esta montaxe policial. Unha historia que empeza nese 2017 cando chega a Filipinas Diego Bello, e xa van 6 anos dende o seu asasinato, e hoxe temos connosco os seus pais recén chegados dende Filipinas, con moito que aportar, cos que imos ir revisando todos estes puntos. Juan. Así é, como dis, pasaron 6 anos e segue sen haber unha sentenza. A familia de Diego non descansará ata que se faga xustiza. 8 de xaneiro de 2020, o empresario coruñés Diego Bello Lafuente, de 32 anos, é abatido a tiros pola policía filipina fronte á súa casa na illa de Siargao. As autoridades aseguran inicialmente que morre nun tiroteo durante unha operación antidroga. Co avance das horas, comeza a cuestionarse esta versión e a coller forza a hipótese dunha premeditada montaxe policial. Nela, Diego portaba unha pequena bolsa, unha alxibeira con droga e a manipulación dunha pistola coa que supostamente o mozo coruñés disparara aos axentes. E así o van esclarecendo as investigacións posteriores, que non houbo un enfrontamento, senón que as probas foron manipuladas e que Diego non estaba relacionado con narcotráfico nin portaba armas. A día doxe, 3 policías filipinos están acusados formalmente de asasinato e permanecen en prisión preventiva. A xustiza considera que existen indicios sólidos de execución extraxudicial.
Desde entón, a familia de Diego mantén unha longa loita xudicial e persoal para limpar o seu nome e que se faga xustiza. Os pais, xunto co seu irmán, acaban de chegar de declarar no xuízo que se celebra na capital de Manila e xa a terceira vez que asisten desde que o proceso comezaba en 2023. Probablemente non sexa a última vez que o fagan, pasaron xa 6 anos e segue sen haber unha sentenza. Seguimos con Alberto e con Pilar. Realmente unha loita e un traballo que levades 6 anos facendo. Vives agora mesmo do propio xuízo, como nos dicíades, pero xa foron moitas viaxes, moitas reunións, non? Para poder chegar a declarar nun xuízo e conseguir outras cousas. Sí, bueno, detrás nos hai moita xente traballando, non? Familia, amigos, poñer en valor a Guillermo Mosquera, que é o abogado que temos aquí, que é un estratega, é o que está movendo todos os fíos, reunións alá e todo. E por outro lado, é un proceso tan largo e tan costoso, Diego deixounos un legado que é a marca Mamón, que nos estamos financiando con ela. E bueno, eso, que hai moita xente detrás, nos, é o que dicía antes Pili, necesitamos un descanso en momentos que non, de non ir alá, que non vimos a un plató. Ese descanso necesitámoslo esta outra xente traballando, que a que realmente fai un traballo, e nos intentar coller forza para cando temos que ir alá ou vir aquí a poder explicalo, poder vir o máis tranquilos e lúcidos posibles. Son moitos anos de loita incansable con esa rede de apoio da que falabades tamén, moita axuda que chegaba a través desa plataforma que puñades en marcha xa hai uns anos, pero ao final sodes vos os que tendes que manter o tipo de algún xeito porque tendes unha única meta, Pilar Alberto, que é a defender ata o final a honorabilidade do voso fillo e a súa inocencia, pedir e clamar que se faga xustiza para Diego. Sí, eso é o que nos move porque realmente é o único que podemos facer ahora mismo por Diego, porque non podemos facer outra cousa. E daquela non só é o que nos digamos, senón hai un informe do NBI donde desmonta punto por punto todas as cousas que firmaron os policías. Diego non era portador de ningunha arma, Diego non levaba ningunha riñonera con él, porque así o demostran as cámaras do negocio que el tiña, que saliu xusto antes de ir para casa. Diego non ten restos de pólvora na súa man, Diego non... O que descartaría que él se defendeu disparando tamén, e tamén a ausencia de ningunha sustancia toxicolóxica no sangue, o que indicaría que nos últimos 8 meses antes do día do seu falecemento non consumira drogas, o cal tamén bota por terra esa primeira versión final da policía, un informe que pode ser un dos puntos claves desa sentenza favorable que estades loitando, non? Sí, eso, digamos que o informe do NBI é o máis importante de todo o proceso, porque o NBI, digamos que a policía que investiga a propia policía é a que di que os policías falsearon probas, mentiron, entonces maior proba que esa non a pode dar nadie. Unha das claves pola que pode estar esperanzados tamén o feito de que se lles denegase a estes policías a provisional baixo fianza tamén é pouco habitual, non, en Filipinas. Sí, casi... É imposible casi, quero dicir, eles solicitaron esa salida e a Suiza denegoulles, dando a entender que teñen delito, porque se a Suiza pensara que non había delito, o normal é que lles den a liberdade, non donde la deu, entonces é un punto a favor para que isto siga funcionando. E realmente estamos esperanzados porque as reunións todas nas que asistimos, desta volta, por exemplo, reunímonos co embaixador da Unión Europea. Por parte do Consulado de España en Filipinas o trato é inmellorable e todo o mundo nos di que o caso está encima da mesa e que as Filipinas saben perfectamente que calquer cousa que queran tratar que a Unión Europea ou co Estado español está ese caso encima da mesa e bueno, o noso único que pedimos é que cumplan as leis deles, que nós non estamos pedindo nada que non sea legal. E o que sí que pedimos é que fora un pouco máis rápido, porque ali
celebranse 2 vistas ao mes, cando aquí en España un suizo mellor tarda anos en empezar, pero unha vez que empeza, vai seguido. Ali non, ali levamos desde 2023. E entendo que tamén vos esperanza o feito de que diferentes institucións gubernamentais tamén os apoios coa Unión Europea que fagan que, evidentemente, por facer xustiza, neste caso noutros, pero tamén incluso pola propia credibilidade e imaxe do sistema judicial en Filipinas, pois que este caso se resolva facendo xustiza para o vosso fillo. Efectivamente, temos o apoio moi importante da Unión Europea, porque Diego era galego, era español, pero tamén era europeo. E a verdad que desde tanto do Estado español como da Unión Europea sentímonos moi arropados e apoiados. Son eles, digamos, os que están facendo a presión, porque nós tamén somos moi conscientes que nós como traballadores que somos, non somos capaces de chegar a institucións nin a altos cargos polo noso traballo en sí. A insistencia, sí, pero o traballo está feito por xente con cargos. Pilar, falabas desa xuíza que será, sen dúbida, tendrá un dos papéis máis claves nesa resolución. Agardamos que é favorable para vos, para que se faga xustiza para o voso fillo. Hai apenas uns días, o pasado día 16, sentache frente a ela para intentar, de algún xeito, poñer en contexto esa boa relación, esa relación cotiá que mantiñas co teu fillo, que dibuxa unha figura ben distinta da que pretendían impoñer os 3 acusados. Decidistes finalmente, Alberto, Pilar, que foses ti como nai a única que se sentase a declarar. Non sei se neste caso esa parte humana como nai de falar con outra muller, unha xuíza, de algún xeito tamén pode favorecer esa empatía tan necesaria nun caso como este. A decisión de que eu me sentara ali foi un pouco entre Guillermo Mosquera, noso abogado, porque tiña que ser solamente unha persona. Entonces, sí, entendíamos que a xuíza, que é muller, pois que sería algo, bueno, a ter en conta de que realmente era igual que me sentara eu que se sentara Alberto, porque a relación que tiñamos con Diego era moi cercana, era idéntica hacia os dous. A declaración foi boa, pero realmente falta un pouco, porque necesitei un intérprete. Entonces non é o mismo, Que o mellor se perde un pouquiño da intención da mensaxe coas propias traducións, non, que implica que defenderse noutra lingua. Isto tamén é como un escollo, non? É como unha cousa que dificulta moitísimo máis, Alberto, a evolución, non? O transmitir a verdadeira mensaxe. Eso únese os miles de kilómetros, é outra cultura totalmente distinta. Aí choca moito todo, pero tuvemos un intérprete que creemos que o fixo moi ben por lo que nos dixeron despois, a maneira que transmitiu certas palabras. Unha das mensaxes era que Pili como nai, diceu como nai non podo perdonar isto, e da maneira que se pode traducir despois a xueza, pois ves gestos, ves movimientos que notas que está. E despois, polo que nos dicen, que moi ben... Que transmitiron moi ben a mensaxe. Transmitiron moi ben a mensaxe. Queríades dar do que sinte realmente a vosa nai. Falabas, Alberto, de que foron a máis dos kilómetros do cansanzo, de toda esta loita, un cansanzo físico, un cansanzo mental, de que foron días moi intensos e, ademais, pois, estar no xuízo precisamente contra os 3 acusados de quitarlle a vida ao voso fillo. Probablemente sería dos peores momentos, entendo? Sí, pero nós entramos moi dignamente, e ca cabeza moi alta. Fixemos piña, Bruno, Guille, Pili, eu e Rebeca, unha amiga íntima de Diego. Esa piña aí que fixémonos fortes, eles estaban ali esposados, son os asesinos do noso fillo. E nós entramos moi dignamente, é a segunda vez que os vemos, estábamos moi preparados para velos. Tamén vimos un deterioro importante en estes 3 anos, porque ao principio estaban nunha cárcere da policía, estaban como de hotel, e iso tuvemos que pelealo tamén, que foran ao cárcere municipal, en donde están os presos comuns, donde as cárceres por aí en estos países... Si, pouco teñen que ver coa imaxe de cárcere que temos aquí no noso país, non? Entendo que será un cautiverio bastante máis duro, non? E aí notastes esa merma
nos tres acusados. Na visita anterior, si notámola, porque na visita anterior, pelexando por eso no NBI, pedimos ir ao cárcere a velos, a que estuveran en ese cárcere. Eleváronnos, fomos co NBI ao cárcere, é de medo xa por fora. Chegar aí e como está todo, é impresionante. Non nos quixeron recibir, non quixéramos que os véramos, foron dous dos axentes que estuveran en Siargao na investigación, dixéronos se nos fiábamos deles, que entraban eles a velos e nos decían si estaban. Entraron, confirmaron de que sí que estaban, e bueno, ahora, despois de todo este tempo, pois si vimos ese deterioro que vos comento e que nos gusta que así sexa, que sigan que reconforta, para sempre. de algún xeito. Bueno, non sei se, Alberto, que estaba eu agora reflexionando sobre o que nos contabas, nese primeiro encontro con eles, esa actitude un pouco altiva que amosaban, podería tamén ter algo que ver con a certa sensación de impunidade pola súa parte que se vai desvanecendo conforme van chegando eses informes claves, conforme a xustiza parece que vos vai acollendo? Sí, pero é que esa primeira vez eles estaban no cárcere da policía, estaban, claro, moi... falando entre eles, era outra actitud, tiñan outro uniforme, pero bueno, todo este traballo que nos leva paso a paso, cada paso hai que pelexalo moito. En ese primeiro viaxe viñeron con nós tamén a xente que fixo a reportaxe, o documental de Xusticia para Diego, que está ainda en televisión española. Nos sentimos moi arropados con eles, axudáronnos moito, axudáronnos a ver as cousas de outra forma ali, entón estuvemos sempre moi arroupados. Os pasos son pequenos, pero creo que importantes. Estaba precisamente pensando na vosa rede de apoio. Poucas persoas neste mundo podense poñer na vosa pel, evidentemente serán persoas que pasaron por unha desgraza semellante e ademais nestas circunstancias penso que moi pouca xente se pode poñer na vosa pel e supoño que moita xente vos dixo que non sei onde sacades as forzas e a valentía para enfrontarvos 6 anos despois e seguirvos enfrontando a todo isto. Os primeiros anos estuvemos desaparecidos. Quen fixo o labor de todo isto era o bloque de Xustiza para Diego, onde está Bruno, que é o noso fillo, meu irmán Franqui, Rebeca, Pacucho, bueno, moita xente. E unha vez que nos recuperamos un pouco de forzas, pensamos que éramos nosos que tiñamos que levar ese peso, porque tamén queríamos estar informados, queríamos ser sabedores de todo o que se estaba movendo, e cando che preguntan as forzas as quitas onde non as tes. E non o pensas, entonces non é mérito ningún, porque calquer pai ou calquer nai faría calquer cousa polo seu fillo. Repito, o único que podemos facer é que lle devolvan a conduta que intentaron quitarlla da maneira máis sucia que puderon pensar. Tamén é certo que eles creo que nunca pensaron de chegar a este punto, porque en Filipinas hai 200.000 personas asesinadas extrajudicialmente, entonces eles pensaron que iba a ser un máis. Que gozaban de certa impunidade, non? Sí, é que cando Duterte gobernaba decía que podían disparar non só incluso con probas, incluso pensando que podía haber probas, pero que eles non sabían que Diego tiña unha familia que o quería e que o educou no respeto hacia os demais. Era un chaval traballador, moi alegre, e tiña un don de gentes que pensamos que eso, porque hai tanta xente pendiente desto, non só aquí en Galicia, en España, en moitos sitios, porque Diego marchou con 19 anos da casa, vive en Australia, en Alemania, en Tailandia, en México, en moitos sitios, nunca tuvo problemas ca xusticia, e ten amigos por todo o mundo. Entonces, eso tamén te dá forza para seguir pelexando. Entonces, non é mérito ningún, simplemente é o que necesitamos.
necesitades xustiza e o calla que veñas a xustiza pronto tamén. Pilar, Alberto, moitas grazas, sabedes que sempre vos daremos voz, este plató é a vosa casa, estaremos pendentes e o galla se paga a xustiza por fin. Moitas gracias a vos e a xente de Galicia en xeral, porque sí que é certo que a nivel de España temos menos voz, pero aquí somos conscientes e chegamos aquí tamén porque todo o mundo que leva unha prenda de mamón forma parte deste triunfo que estamos a conseguir. Ese legado que decías do vosso fillo. Moitas grazas, Alberto. Gracias a vos. É que decir que estamos orgullosos dos nosos fillos, eles de nós tamén, seguro. Dende logo que sí.